Ollo co que sucede cando o PEC defende a educación pública no concello. Usted no cree en la libertad individual de las personas. Nosotros creemos en la libertad de las personas para poder escoger el centro que directamente prefiera. Al final, lo único que se aprecia en su moción es un intento de recortar la libertad de elección de las familias y dictar lo que deben de hacer en base a una ideología, en este caso su propia ideología. Pero, evidentemente, nós a liberdade de cada quen a respetamos, pero que cada quen pague a liberdade cos seus cartos. O que non vamos a respetar é que se paguen caprichos privados os cartos de todos e de todas. E o que non vamos a respetar é que se pague segregación por sexos con cartos públicos. No pleno de marzo presentamos unha moción solicitando máis recursos e atención para as nosas escolas públicas. Queremos centros educativos próximos e ben equipados para todas as nenas e nenos de Ponteareas. Sabes que sucede? Que na rúa, na nosa realidade, hai veciños e veciñas que non poden ir a estudiar unha formación profesional que escollen porque está privatizada. Non poden ir a estudiar unha universidade porque non hai prazas, porque non teñen cartos para migrar. Esa é a realidade que viven os veciños e as veciñas de Ponteareas. E porque unha vez máis a educación superior sería única e exclusivamente para os señoritos, para os fillos dos señoritos. E eso se chama loita de clases. E nós temos clarísimo a quen defendemos, ao 99% contra 1% dos privilexiados. Porque os veciños e as nosas veciñas, non todo o mundo se pode pagar unha educación privada, ni se pode pagar un comedor escolar, ni se pode pagar un plan Concilia, ni se pode pagar uns libros de textos inasumibles, ni se poden pagar unhas clases de inglés inasumibles. Pero tamén manifestamos unha cuestión importante. Por que se destinan fondos públicos a centros educativos privados? O sistema mixto, que inclúe as escolas concertadas, está financiado con fondos públicos. Isto crea unha competencia desigual, destinando fondos que poderían adicarse a fortalecer a nosa educación pública cara petos privados. Porque a realidade da escola pública que o Concelleiro de Educación descoñece é de desmantelemento absoluto. Por qué? Porque está privatizándose. E non sei se sabes que hai varias escolas na contorna, privadas, concertadas, que se están lucrando diso. Esa é a diferencia entre vos e nós. Que vos sempre falades da liberdade, pero falades da liberdade cos cartos de todos e de todas. Iso é o problema. Que a vosa liberdade a nosa condena. É que é moi fácil ser libres cos cartos de todos e de todas. Si nós non temos nada contra a educación privada, simplemente que se alguén quere educación privada, que a pague. As reaccións ante as nosas propostas para abordar esta problemática e mellorar a educación no noso municipio non foron o que agardábamos. Adoptaron un relato a defensiva, con argumentos nada relacionados co debate. Pone la libertad para crear o escoger un centro privado, pero nadie puede saber qué es lo mejor para su hijo que sus propios padres, que siempre van a velar por lo mejor para sus propios hijos. Ellos saben qué tipo de educación es la que le pueden ofrecer a sus hijos. Lo único que ustedes critican es que existan alternativas. É que tú me estás falando de liberdade de elección. Claro que ten que haber liberdade de elección, pero a liberdade de elección non é que se paguen empresas privadas con fondos públicos. É que hai tres modelos de educación. Educación pública, educación concertada e educación privada. A educación concertada é educación privada pagada con fondos públicos. Eso é o que estamos criticando. Pero non me dá resposta a eso. E non me dá resposta porque ideolóxicamente non o queredes mostrar. Porque sabedes perfectamente que ideolóxicamente a maioría da sociedade non tolera que se pague ese tipo de centros con fondos públicos. Claro que todo o mundo cree na liberdade de decisión, cada quen que faga cos seus cartos o que considere. Recorrendo a interrupcións, faltas de respeto, provocacións, do cal falaremos no próximo vídeo.